Boa tarde. Benvidos a esta nova sesión dos nosos luns do Ateneo. A sesión de hoxe abre a quinta Mostra Internacional de Cine e Educación, Cineduca. Unha das nosas actividades máis importantes e de maior repercusión, que se iniciou en 2018 co ciclo de proxeccións Cinema e Educación e que a partir de 2022 converteuse, baixo a dirección do noso conferenciante de hoxe, na Mostra Internacional de Cine e Educación, que, alén das proxecciones, engade conferencias, mesas redondas e un certame de cortos audiovisuais, como enseguida explicará o mesmo profesor Zabalza. Cábeme o prazer e a honra de presentalo a vostedes como conferenciante. Ademais de compañeiros ateneístas, temos unha antiga relación como colegas na USC, onde, baixo o reitorado de Darío Villanueva, compartimos proxectos e comisións. Do seu amplio currículo cabe destacar algúns datos. Licenciado en Pedagogía e Psicología, doctor en Psicología por la Universidad Complutense, diplomado en Criminología, también por la Complutense, doctor honoris causa por las Universidades de México y Brasil. Fue profesor en la Complutense de Madrid, en la Universidad de Comillas, en la UNED, y desde el 78 es profesor de la USC, en la que ha sido, hasta su jubilación, catedrático de Didáctica y Relación Escolar. En la actualidad es profesor emérito. En esta universidad ha desempeñado algunos cargos: decano de la Facultad de Ciencias de Educación, director del ICE, Instituto de Ciencias de Educación, director de departamento, miembro del claustro y de la Junta de Gobierno de la Universidad y miembro de la Comisión de Calidad. Ha sido miembro colaborador de diversas agencias de evaluación de la calidad de la enseñanza: Galicia, Castilla y León, Cataluña, Canarias, País Vasco. También colaboró con la Agencia Nacional, la ANECA, donde coordinó uno de sus programas nacionales. Ha sido evaluador de titulaciones universitarias en Italia, Portugal, México, Chile y España. Fue miembro de la Comisión para la Renovación de las Metodologías Educativas en la Enseñanza Universitaria dentro de la Secretaría de Estado de Universidades. Ha sido investigador principal de 25 proyectos de investigación de ámbito nacional e internacional y autor o coautor de más de 100 libros, algunos de ellos traducidos al italiano, francés, portugués y euskera. No citaré sus títulos, pero en el ámbito de su competencia son publicaciones muy valoradas. Ha sido director del Grupo de Investigación GIE, que es uno de los grupos gallegos de excelencia en el ámbito de ciencias sociales. Ha sido miembro fundador de la Red Estatal de Docencia Universitaria, la cual presidió entre el 2021 y el 2024. Ha sido director de la Revista de Docencia Universitaria, presidente del Instituto Latinoamericano de Estudios de la Infancia y director de la Revista Latinoamericana de Educación Infantil. Hasta este mismo año ha presidido la Asociación Iberoamericana de Didáctica Universitaria. Es director de la colección universitaria de la editorial Narcea de Madrid y miembro de numerosos comités editoriales de revistas españolas e internacionales. Desde esa competencia suya en la pedagogía, en la didáctica y en la organización escolar, va a impartir la primera conferencia de este ciclo con el título que ahí consta: Educar en familia, os desafíos actuais. Profesor Zabalza, benvido aos luns do Ateneo. Bueno, buenas tardes a todos e todas. Gracias, José Manuel. Tantas cosas, eso significa que son moi maior
Quero decir que tiven moito tempo para facer cousas ao longo de todos estes anos. Ben, a conferencia de hoxe, como xa dicía el, une o que temos de ciclo co traballo que vamos desenvolver ao longo deste período. Vamos a ocupar case todo o mes de marzo e incluso un día de abril, perdón, todo o mes de abril e un día do mes de maio. Serán dúas intervencións, esta conferencia inicial, despois o luns que ven haberá unha mesa redonda que coordinará o profesor Armas. Ao longo dos martes e mércores, sucesivamente, iremos tendo as proxeccións. Este ano, se xa tedes todos o ciclo, poderemos ver mañá a Little Miss Sunshine, unha película moi interesante dende o punto de vista da familia. Despois veremos A Caza, despois Captain Fantastic, despois Abel, despois El Bola e finalmente La Soledad del Corredor de Fondo. Esas serán as 6 películas deste ano. Ben, e para non perder tempo vamos co tema. Nas conferencias internacionais e en algúns contextos tamén de publicacións, os autores soen comenzar con esa cuestión da plea for excuses, que significa algo así como nadar e guardar a roupa. Quero decir, un pide excusas antes de empezar porque o tema, xa sabe que o tema que vai tratar é un tema complicado, é un tema que ten moitas aristas, quero decir que un pode entrar, podedes comprender, o tema da familia ten moitas versións e moitas posibilidades de análise. É como unha especie de honestidade intelectual. O que vou decir eu, alguén outro co mesmo título podería decir cousas absolutamente diferentes e de outra perspectiva e con outro tipo de motivacións. Teño que decir tamén que eu son só un sustituto. Quen tiña que dar esta conferencia era Javier Urra, ben conocido no mundo académico e no mundo, diríamos, das publicacións sobre o tema das familias e todo este tipo de historias. Pero eu son navarro como a él, eu son psicólogo como a él, e como a él estou metido neste tema dende hace moito tempo. Non vai ser o mesmo na repercusión pública da conferencia, pero, bueno, tentarei que as cousas saian ben. E, ademais, falar no Ateneo, eu informei o chat GPT que tiña que dar unha conferencia no Ateneo. O GPT é moi adulador, é moi así de decirte as cousas, e dice, que escenario tan magnífico. Dar unha conferencia no Ateneo de Santiago de Compostela soa como unha ocasión de peso intelectual e con un público exixente. Tamén me encanta moito o tema que vas tratar, non? A educación na familia, que se presta a facer filosofía, psicoloxía e contar anécdotas de mesa. Moi interesante este. Pero, en cualquier caso, eu o que quería ter a concha do Ateneo, que é a que se dá aos conferenciantes e que, ao final, a ver se a consigo. Moi ben, vamos adiante. Eu xa levo tempo tamén no Ateneo e, por tanto, xa coñezo os luns do Ateneo e xa sei como funcionan este tipo de cousas e teño constatado que os ateneístas gostan máis de unha conversa amable que de unha conferencia moi erudita, con moitas citas, con moita historia. Así que tentarei de facer unha conversa e de implicaros un pouco a todos nos temas que vayamos tratar. Porque este tema nos colle a todos. Quero decir, ninguén se escapa de ter vivido nunha familia, de ter sido educado nunha familia, de ter educado na familia e de ter vivido nunha familia. É dicir que ou ben como pais, ou ben como fillos, ou ben como avós, todos temos a idea da educación en familia como unha historia interna, unha vivencia interna que de algún xeito
estamos vivindo constantemente. Non sei se o que vou dicir traerá añoranzas boas, si significará que lembrades dos vosos pais ou lembrades anécdotas dos vosos fillos, pero eso é o que vou tentar, que ao final sexa unha conversa sobre as cousas que vivimos todos e que de alguna maneira temos todos no noso recordo. O tema que vou tratar se estructura neses 5 puntos que vedes aí. Comenzarei falando das familias como contexto existencial. Ao final, vimos ao mundo nunha familia. Como estamos nun ciclo de cine, direi algo sobre a familia na literatura e no cinema. E entrando xa no tema máis concreto da educación familiar, as familias como ecosistema social no que se aprende a vivir, as familias como entorno educativo no que aprendemos moitas cousas e no que iniciamos ese proceso de aprendizaxe e desenvolvemento individual, e dedicarei, como aquí todos temos tamén unha certa altura de idade, falarei un pouco a menos dos avós no ámbito da familia e do que nos toca facer aos avós no ámbito da educación familiar. Vamos, pois, con primeiro punto, as familias como contexto existencial. Está claro que dende sempre as familias teñen constituído unha célula social por excelencia, quero dicir, é a célula social primaria pola que pasamos todos. E seguramente a célula social, a instancia social que ten máis impacto no desenvolvemento posterior dos suxeitos. Simplemente, se non é por máis, porque cumple funcións que son fundamentais, que son básicas, a función reproductora, a función de dotación de identidade, a familia é a que nos dá identidade, a función das relacións primarias, todo o que agora se traballa co apego e con todas as circunstancias que afectan o primeiro crecemento dos nenos e nenas. A familia é a única institución social que funciona sobre unha base de afecto e aprecio mutuo. E a familia tamén, en moitas ocasións, ten esa capacidade de dar continuidade á nosa historia, xestionar o noso patrimonio, o noso nome, a nosa situación dentro do grupo social. Dende o punto de vista educativo, un dos aspectos principais da familia é que nos introduce no mundo, pero non só nos introduce no mundo como un obxeto máis, como un elemento máis, sino que nos dá a forma de ver o mundo. Quero dicir que non só aparecemos nun entorno que para nós é novo cando nacemos, sino que eses anos de vida familiar significan tamén uns anos de aprendizaxe de como podo ver o mundo dende a familia. E o mundo se ve de distinta maneira desde unhas familias a outras familias, porque xustamente a familia é a que te orienta na percepción que vas ter do mundo. Este aspecto recoñece ben o dereito internacional. Quero dicir que a familia é tamén unha estructura, unha entidade que ten dereitos. Xa dende moi antigo, a Declaración dos Dereitos Humanos, no seu artículo 16, xa fala da familia como o elemento natural e fundamental da sociedade e que ten dereito á protección da sociedade e do Estado. É dicir, que xa ten unha entidade social recoñecida dentro de todo este aspecto. La ONU, en su declaración sobre o progreso, tamén fala da familia, fala dicindo que la familia debe ser ayudada y protegida para que pueda asumir plenamente sus responsabilidades en la comunidad.
se le aplican muchas responsabilidades, no siempre con los recursos suficientes para poderlos desempeñar por sí misma, con sus propias herramientas, ¿no? Y por tanto, toda la legislación insiste en el derecho de la familia de recibir apoyo, apoyo social, apoyo jurídico, apoyo económico por parte de los Estados. Y una cosa que en aquel tiempo era importante por los problemas que se iban suscitando, los padres tienen el derecho exclusivo a determinar libre y responsablemente el número y espaciamiento de sus hijos. Que ya sabéis que en China después esto se evitó y solo se les dejaba tener hijos y solo 2. Es decir, que este tipo de cosas son muy importantes. Y también la Constitución española, en el artículo 39 trata el tema de la familia y señala que la familia es esa entidad social que debe ser protegida por el Estado, en la protección de los hijos, en el cuidado por parte de los padres, en la protección de las madres, en el cumplimiento de las declaraciones internacionales de derechos de la infancia. Es decir, la Constitución española prohíbe, por ejemplo, que haya bastardos en España. No hay hijos bastardos, son todos hijos. Habla de protección de las mujeres cuando son madres solteras, de todo este tipo de cuestiones que afectan a las nuevas modalidades de familia. Y lo que quería señalaros, aunque sea con 2 palabras, es que también a nivel personal, para mí, el tema de la familia tiene una cierta relevancia, ¿no? Cuando yo acabé la carrera, en el año 73, a la semana siguiente de acabar las 2 carreras que hacía, psicología y pedagogía, me llevé a vivir conmigo a 6 niños, entre 6 y 14 años. Se llamaba entonces los Hogares Promesa y montamos esta asociación de Hogares Promesa en Madrid, ¿no? El menor de los niños tenía 9 años, el mayor tenía 14. Y yo, un chaval que tenía 25 años, 24 años, pues me fui a vivir con ellos. Montamos una familia funcional, se le llamaba entonces, ¿no? Y desde ese momento, viviendo con ellos, yo tenía que hacerles de todo, primero de padre y de madre, después ya Elvira se añadió al equipo y ya formamos con ellos una familia funcional, que siguen existiendo y ha habido muchas experiencias. Aquí en Galicia tenía mucho reconocimiento, Nuevo Futuro, y tenía en Orense, no sé cómo se llamaba, el padre no sé cuántos de Orense que tenía, también organizaba. El padre Silva, eso. Bueno, no solamente eso, después de esta experiencia, después no, porque esta cosa continúa, después de esa experiencia, mi tesis doctoral también fue sobre muchachos sin familia. Intenté estudiar el autoconcepto de los jóvenes inadaptados, ¿no? Me recorrí todos los reformatorios de España, entre otros el de las Oblatas de aquí de Santiago, ¿no? Y intenté ver cómo se veían ellos a sí mismos y cómo se situaban en ese contexto del no tener familia o no tener una familia realmente efectiva para ellos, ¿no? Y los datos que recogí fueron, no sé, muy chocantes, ¿no? Estos chicos que salieron de las familias, que no podían vivir en su familia, tenían idolatrizada la familia, la tenían idealizada. Ellos vivían la situación, diríamos, supongo que como un elemento de supervivencia, como algo que les ayudaba a vivir, el pensar que sus padres estaban añorándolos muchísimo, que deseaban muchísimo que fueran, que en cuanto acabara todo el tema que tenían en la institución lo recibirían con los brazos abiertos. No, era todo lo contrario, claro. Pero para ellos se había transformado la realidad porque su necesidad de tener una familia era muy patente, era muy fuerte en ese sentido y era algo que si no la tenían que imaginar y la tenían que de alguna manera tratar de incorporar a sus vidas. Y hace poquito, el día 5 de marzo, La Voz de Galicia señalaba que en Galicia en este momento hay 1.100 niños y niñas que viven en hogares de acogimiento.
3 de cada 5 niños que no pueden vivir con sus padres lo hacen en fórmulas, diríamos, de este tipo, de familias funcionales que de alguna manera tratan de convivir con ellos en espacios cortos, porque lo que tiene la institución es tremendo, ¿no? Es decir, que he vivido desde siempre en este contexto como profesional de la necesidad de tener una familia, la importancia que tiene una familia, el cómo una familia acaba predeterminando casi lo que va a ser tu futuro y lo que va a significar para ti el tema. Por eso me parece muy importante este tema de las familias y la importancia que tienen las familias desde esa perspectiva más general de lo que es la educación. Porque a veces el pensar, la educación la pensamos normalmente en relación a la escuela y cuando uno habla de educación inmediatamente viene a su mente la idea de una escuela y la idea de unos contenidos y una educación basada en los saberes, pero la educación es mucho más que eso. La educación tiene que ver con la vida, tiene que ver con el desarrollo personal, tiene que ver con el proceso de maduración que cada uno de los sujetos tiene, ¿no? Y esto sí que se condiciona mucho, se connota mucho en función del tipo de familia en el que uno ha tenido la suerte o la desgracia de nacer, ¿no? En segundo lugar, dentro de este mismo apartado de las familias como contexto asistencial, hay que señalar que las familias es una realidad, la familia es una realidad muy cambiante, ¿no? El mundo líquido en el que vivimos últimamente ha hecho que todas las estructuras sociales estén cambiando y estén mudando sus propios componentes, la relación que existe entre ellos, todo este aspecto que tiene este mundo de la familia, ¿no? El sociólogo Lluís Flaquer decía que estamos transitando de una sociedad de familias, claro que lo decía en 1995, ya ha corrido todavía mucho más tiempo y ya han aparecido muchos otros movimientos todavía mucho más fuertes que todo esto, ¿no? Estamos transitando de una sociedad de familias a una sociedad de individuos, ¿no? Y a una sociedad donde, diríamos, lo que constituye el eje de desarrollo es cada individuo y no ese grupo familiar que va, diríamos, haciendo como un desarrollo conjunto, como una apuesta conjunta por lo que va a ser. Y un amigo comentaba, y seguro que lo habéis oído de muchos otros, que su abuelo tenía 11 hermanos, él tenía 8. No, su abuelo tenía 11 hermanos, su padre tenía 8, él eran 5 hermanos y él tuvo 2 hijos. Y ya su hija le decía que no quería casarse y que a ella lo que quería tener era 2 gatos en casa. Quiero decir que, en el fondo, ese tránsito, que ha sido un tránsito muy, muy fuerte, eso me ha pasado a mí, por ejemplo. No que mis hijos no quieran gatos, no, ellos tienen también sus hijos, pero en el fondo, es decir, mis padres eran una familia muy numerosa, y nosotros hemos sido 7 hermanos y yo he tenido 2 hijos. Quiero decir que al final hemos ido avanzando en esa dirección. Todo ha cambiado, quiero decir, no es que las familias hayan cambiado, las familias se mueven en un contexto en el cual pues, todo va cambiando y por tanto los recursos económicos van cambiando, los compromisos laborales van cambiando, el papel de las mujeres va cambiando, todo ha ido cambiando y efectivamente las familias han tenido que irse. Lo que es interesante en esto es pensar que la educación en el fondo es una adaptación. Hablar de educación es hablar de adaptación. Nos tenemos que ir adaptando al contexto en que nos toca sobrevivir. Y uno está mejor educado en la medida que es más capaz de adaptarse a las circunstancias en las que va viviendo, ¿no? Y el problema surge cuando yo pierdo capacidad de adaptación. Y esto es lo que puede pasar en muchas familias. Es decir, las demandas de los hijos ya no es posible hacerlas desde la posición de los padres con las herramientas de los padres, o a la inversa, las necesidades de los padres o de los abuelos ya no es posible transitar o atenderlas desde. Pero hay otra cosa que a mí ya dijo antes José Manuel y insistí yo soy criminólogo, pero sin que el mundo de la inadaptación me sea lejano,
porque ya trabajé con estos niños, trabajé mucho en este tipo de campos. Hay cosas que no acabo de comprender, que no logro comprender, es decir, mi mente se niega a poder procesar este tipo de... Decían los romanos que corruptio optimi pessima. Cuando se corrompe lo mejor, acaba apareciendo lo peor. Y esto es lo que pasa con estas situaciones en las que un padre mata a su hijo, o que lo hiere, o que lo maltrata. Es decir, los niños vienen programados para confiar en sus padres, para entregarse a ellos, para entregarles su vida. Y esa misma persona que te tenía que salvar, que te tenía que apoyar, que te tenía que sostener, te mata. Yo me figuro que hay tal ruptura interna en esa persona que acaba cometiendo este tipo de delitos, que ha desaparecido su humanidad, es decir, ya no es un hombre, puede ser alguna otra cosa, pero es difícil pensar que las cosas funcionan en su cerebro de la manera en que estamos programados o la manera en que un cerebro humano podría funcionar, ¿no? Y luego, claro, sin que sean situaciones tan adversas, hablar de la familia y pensar cómo tienen que estar estas familias, de estas multitudes migrantes que tienen que cambiar de un país a otro, de estas familias que se quedan sin nada, que tienen que buscar un acomodo absoluto en situaciones de absoluta pobreza, de absoluta miseria en ciertos temas, ¿no? Claro, no podemos... La familia tiene su parte lírica, tiene su parte ética, pero tiene su parte dramática. Y en algunos casos el entender cómo esas familias pueden sobrevivir, cómo pueden ir desarrollando sus tareas, cuesta mucho entenderlo. Y ahí es cuando uno tiene que volver sobre esas determinaciones, esas afirmaciones legales de decir que las familias al final son entes que precisan de mucho apoyo, sobre todo en ciertas condiciones de mayor fragmentación, de mayor pobreza, de mayores problemas en el desarrollo de sus trabajos. Bien, ya decía, como estamos en un contexto de cine, ¿qué dice la literatura? ¿Qué imagen da la literatura de las familias? Claro, un novelista para construir una novela sobre las familias tiene que contar algo que no sea muy normalito. Quiero decir, lo normal no es noticia, lo normal no destaca intensidad, emoción, suspense. Pues, como veis, la familia en la literatura aparece a veces como destino trágico. Tenemos el Edipo Rey de Sófocles o el Hamlet de Shakespeare, como convención social regulada, el Orgullo y Prejuicio de Austin, como una unidad de gestión patrimonial, de continuidad de la saga, ¿no? La Casa de los Espíritus de Isabel Allende, como espacio de convivencia y conflicto, Ana Karenina de Tolstoi, esa novela que comienza diciendo, la primera frase da novela de Ana Karenina, todas las familias felices se parecen, mientras las familias infelices lo son cada una a su manera. Y así empieza la novela León Tolstoy, ¿no? Hijos y amantes de Lawrence, Kramer contra Kramer, que dio lugar después a la película de Kramer contra Kramer de Corman, La casa de Bernarda Alba de Lorca, El señor presidente de Asturias, Ordesa de Vilas. La familia aparece en otras como soidade, como silencio, como ruptura, ¿no? Nas cousas que non se din, os elementos que están aí ocultos e permanecen, non? Nada é un bo exemplo de eso, a nada de Laforet. A familia como niño de tranquilidade, táboa de salvación, en Cénanos de soidade, por exemplo, de García Márquez. Como conflito de xénero e negociación de roles, isto é máis moderno, non? Algún amor que no mate, de Chacón, Arráncame la vida de Mastretta, Como agua para chocolate de Esquivel, como memoria e nostalgia do pasado, Pedro Páramo de Rulfo, El corazón helado de Almudena Grandes, Soldados de Salamina de Cercas, o como espazo femenino, Clavícula de Sanz,
o las madres no, de Aguirre, ¿no? De todas maneras, con seguridade hai moitas outras novelas. Se aquí preguntara a José Manuel, enseguida diría outras 20, 25 que refliten a familia de maneiras moi diferentes, non? E que pasa no cine? Pois unha cousa bastante parecida. No cine, algunas películas, os cineastas precisan, igual que os novelistas, de buscar elementos que provoquen una intensidad emotiva, un suspiro, una cierta desazón, ¿no? Y algunas lo reflejan muy bien, como una saga, la construcción de una saga, la construcción de un eixo, de dar un eixo de continuidade ao que a familia, continuidade que é a vez poder e que é patrimonio, non? De Goodfather, de Coppola, é un bo exemplo deso. A familia como campo de batalla emocional, onde aparece o non contado, os silencios, os traumas, etc. Aí temos a Marriage Story de Baumbach, Hereditary de Aster, Auguste de Wells, La lengua de las mariposas de Cuerda, Cinco lobitos de Ruy de Azúa, Verano de 1993, estas xa máis actuais de Carla Simón. La familia como refugio, Little Miss Sunshine, que veremos en el ciclo, de Dayton y Faris, Alcarrás, que hemos visto casi todos, como metáfora social, Roma, que veremos tamén no ciclo, La ciénaga, de Lucrecia Martel, Matria, de Gago, y como un espacio interxeracional, El abuelo, de Garci, El olivo, de Bollaín, Coco es una película de animación, de Pichard, Cuentos de Tokio, de Ozu, How to Make Millions Before Grandma Dies, que pasou hai pouco tamén por los cines aquí en Santiago, ¿no? En definitiva, la familia está moi presente nas películas. De las 200 y pico películas que teño comentadas no meu blog, polo menos o 80% delas teñen un contido moi familiar, moi familiar. Moitas delas moi recentes en Santiago, que seguramente todos os que estades aquí ou moitos as tedes visto. A tarta do presidente, por exemplo. A cidade sin sueño, do barrio madrileño. Father, Mother, Sister, Brother. Los domingos, que tivo moita repercusión e que tamén sinala estas cousas da educación á familia. La primera escuela, Romería, La buena letra, Sorda. Todas estas son películas deste último año en Santiago, ¿no? Y todas con o tema familiar moi presente no desenvolvemento da trama que se aborda. Pero xa vedes que é unha visión da familia, diríamos, moi interesada para suscitar ese tipo de emoción, ese tipo de suspense, ¿no? No desenvolvemento de unha trama, no desenvolvemento de unha historia. Bien, vamos ao tema xa máis central da familia como ecosistema social. Xa dicía antes, a familia está xogando neste momento funcións moi importantes, funcións moi importantes. Iso é o que fai dela unha instancia prioritaria que debe recibir o máximo cuidado por parte de quenes teñen algún papel que desenvolver na sociedade, non? Unha función reproductora e de cuidado, é dicir, da familia depende que a sociedade subsista. Fixadevos como está sucedendo en Francia, que se ven que a natalidade descendeu tanto que van precisar de políticas de natalidade fortes, creando estímulos, creando condicións que facilite que as mulleres e os matrimonios ou as parellas encontren satisfactorio poder ter fillos, non? A función asistencial, onde están recollidos os cuidados da infancia e xuventude, o apoio nos momentos de crise, a adversidade e a conciliación neste momento, non? A función socializadora da familia,
A familia transmite valores básicos, pero tamén produce desenvolvemento cognitivo, facilita o desenvolvemento cognitivo. As investigacións en neurociencia van sinalando que unha parte importantísima do cerebro queda xa conformada nos 5 primeiros anos de idade, non? Aínda que despois ten outros momentos de reestructuración, estes anos son moi importantes no desenvolvemento cognitivo, non? Os hábitos, a alfabetización, o enriquecimento cultural, todo o que significa de apoio escolar para os nenos, non? Esa función socializadora que permite que os nenos sintan que ese primeiro espazo de convivencia que é a familia sexa útil para eles, non? Pero a familia é a introductora, a mediadora en todo o que ten o consumo e o ocio para os nenos, non? Que poden consumir, canto poden consumir, que papel xoga o consumo, como é a súa relación coas cousas, etc. Ten moito que ver co papel que está desenvolvendo a familia. A familia realiza unha mediación neste momento en que as tecnoloxías están ocupando moito espazo, fan unha mediación en a introdución dos nenos e nenas, dos xoves. Onte, a mañán, cruceime na feira da miña casa con unha parella de xoves, para min que eran primerizos, quero dicir que tiñan o primeiro fillo, eran xovenciños, iban ali encantadísimos co seu bebé no carriño do bebé, non? Cando lles adelantei, mirei para o bebé e vin que estaba xogando co móvil. Estaba co móvil, encantadísimo o bebé co móvil, porque, claro, a importancia das imaxes, das cores, do movimento que aí se producía, para ele era un estímulo moi forte, non? E aí iba, encantado o bebé, mirando para o seu móvil e collendo, ainda aprender a collelo, porque xa non é tan fácil coller para un bebé soster un móvil, non? É dicir, esa mediación que facemos con respecto á tecnoloxía, pois resulta importante, que di con respecto á tecnoloxía, con respecto á alimentación, con respecto aos chuches, con todas estas historias que teñen importancia fisiolóxica incluso, non? Cando estuve en Brasil, teño ido moito a Brasil, unha das veces me invitaron a ver unha que dicían eles que era unha escola infantil das millores do Brasil, era en Sao Paulo. E leváronme a ver a sala de clase. E tiñan fase de bebés, de 0 a 3 anos, non? E os bebés que non tiñan o ano porque non andaban ainda, estaban sentados na silleta, facendo un corro e tiñan diante a televisión. E o que estaban facendo era ver a televisión. E, claro, as profes que estaban ali, as educadoras, viron que a miña cara non era de moita satisfacción e me decían: pero o programa que están vendo é feito por nós. É feito por nós. Como se eso as desculpara un pouco da coisa esa de telos aí vendo a televisión, non? E a familia dá tamén esa outra cousa que chamamos ubicación social, non? A familia é a que te vai situar nun contexto social, nunha determinada dimensión social na que efectivamente vas creando, dende a que vas creando as expectativas de futuro, a orientación nos estudios ou no traballo, etc. Esa parte importante. Quero decir que a familia como estructura social está xogando un papel moi fundamental. Moitas destas funciones caben dentro desto que chamaríamos educación familiar. Pero, a súa vez, a familia é unha escola de vida. Sobre todo, este é o aspecto seguramente máis importante do que ten a familia, que é unha escola de vida. É un microcosmos social onde se vive. E vivir aquí significa 3 cousas. É vivir, é convivir
e aprender. Que son as tres cousas que forman parte sustantiva do que pode ser aplicado a esta idea da educación familiar. E que é vivir. Vivir é todo o que ten que ver coa hixiene, todo o que ten que ver coa alimentación, todo o que ten que ver coas rutinas diarias de levantarse, acostarse, facer a sesta, xogar, ese tipo de cousas, de rutinas diarias, non? Ten que ver coa enfermidade e ten que ver coas normas, é dicir, cos límites, agora se chama límites, que vamos introducindo no contexto das persoas, dos nenos e nenas que teñamos ali. Educación é tamén convivir, e convivir é todo o mundo de relacións que se manteñen dentro da familia, é compartir, é ter conflictos e resolver os conflictos, e é ir construindo ese ámbito da empatía que efectivamente para os nenos non é demasiado fácil o tema da empatía. As primeiras fases do desenvolvemento infantil, os nenos están nun momento de desenvolvemento moi egocéntrico, é dicir, son eles os eixos do mundo e, por tanto, todo o que signifique deixarlos un pouco de lado, etc., para eles é como unha injusticia. Isto gritan moitos nenos de agora, isto é injusto, isto non é xusto, isto non é xusto. E tamén aprender na familia é importante, vivir, convivir e aprender. E aprender é ter ese contacto co mundo exterior, como vou desenvolvendo esa historia co mundo exterior. Fixadevos esta historia terrible que hai pouco comezou o xuicio contra uns pais que esconderon os seus fillos na casa, que pecharon os seus fillos na casa, fillos que tiñan de 9 a 15 anos, que tampouco eran unas criaturas, e que non nos deixaron sair durante 3 anos. Figuradeos, menos mal que tiñan unha finca, quero decir que viñan un chalé grande, pero 3 anos sen poder sair de casa con, eles din, ademais, que con algún tipo de maltrato, etc., pero 3 anos sen sair de casa, porque teño medo de que se contaminen, porque teño medo de... O contacto que facemos co mundo, o que permitimos co mundo, resulta moi importante, non? O coñecemento progresivo das cousas e do mundo en xeral, non? Ao final, a familia, esta vivencia primeira de vivir, convivir e aprender, ten a ventaxa de que é un contexto interxeracional. É dicir, na familia están convivindo, cando antes máis que agora, pero están convivindo adultos con máis adultos, cos avós, cando teñen, cos irmáns e con outros que se poden achegar ao mundo da familia, non? E con un duplo marco de referencia, porque ás veces falamos da familia como un núcleo pechado, que ten vivencias con respecto ás coordenadas internas, pero a familia é ese núcleo, pero é todo o metamundo familiar co que os pais se relacionan, os amigos dos pais, os familiares, todo o conxunto de cousas. Dá pena ver como hai familias que non teñen amigos e, por tanto, os seus críos non poden relacionarse con outros críos de outras familias de amigos, non? Ou non teñen primos, os nenos, ou non teñen... É dicir, canto máis pechamos o círculo, máis empobrece a educación infantil, a educación familiar, porque a educación neste momento inicial da vida, en os primeiros pasos, é un enriquecimento progresivo de estímulos, de experiencias, de coñecemento de gente. Canto máis gente coñezan, canto máis diversa sexa esa xente que coñecen, por exemplo, no contexto de aprendizaxe da empatía. Hai investigacións xa que nos están confirmando o feito de que ter aulas integradas, onde están nenos e nenas de todas as características, facilita moitísimo o desenvolvemento da empatía por parte
por parte dos nenos, non? É dicir, aqueles nenos que tiveron unha educación infantil e primaria en escolas inclusivas acaban moito mellor desenvolvidos dende o punto de vista da empatía, dende o punto de vista do recoñecemento do outro, moito máis que aqueles que foron a escolas moi homoxéneas, moi iguais entre sí, e isto teñen ese tipo de enriquecimento por parte dos nenos, non? Os contidos da educación familiar. Bueno, que demonios aprenden os nenos na familia e que é o que se pode sacar en limpo de todo iso? E como podemos analizar o que nos facemos na familia para saber si realmente os nenos foron aprendendo ese tipo de cousas. Na familia aprendemos. Se aprende. Todos. Unha cousa importante de entender a educación, que non sempre se desenvolve ben, é pensar que a educación é algo que facemos os adultos con respecto aos nenos, non? Ou con respecto ás persoas que queremos educar. Pero a educación é un proceso bidireccional. Si nos, no sentido que educar é cambiar, enriquecerse. Si os adultos non nos enriquecemos, se nos non aprendemos nada da vida con nosos fillos, ao final esa educación non se produce. Ao final hai un cortocircuito, porque a educación non é manoseo dos estudantes ou dos críos, non é unha modelación, non é un sometemento. A educación é un intercambio, é un encontro. E en ese encontro todos temos que aprender. É dicir, pobres os pais que efectivamente teñen unas reglas que se aprenderon eles e tratan de aplicarlas constantemente aos seus fillos, porque eles non cambiaron nada. Os que están cambiando son os fillos. O que queren que cambien son os fillos, non? Nunha película, non lembro moi ben, en Gal, había unha señora que dicía, unha mãe, que dicía, antes de ter os meus fillos, tiña dous, eu tiña clarísimos os principios educativos. Tiña uns principios educativos fantásticos e clarísimos. Agora teño dous fillos e xa non teño principios. Quero dicir, xa esquecín os principios porque, no fondo, manter os principios acaba sendo sempre esa posición de dominio, posición de poder con respecto aos nenos. E isto é o que significa. É dicir, na familia os nenos se coñecen a sí mesmos. É dicir, é un aprendizaxe que fan sobre o que son eles mesmos. Pero tamén aprendemos os pais, como somos nós, cando temos fillos e xa nos recoñecemos de unha maneira diferente. É moi diferente vivir unha vida de parella sin fillos a vivir unha vida de parella con fillos, non? É dicir, que tamén nos recoñecemos nas nosas fortalezas e nas nosas debilidades con respecto aos fillos, non? Se aprende sobre os outros. Se aprende sobre as cousas e os momentos que as cousas teñen, non? E os momentos do día a día. Se aprende sobre o mundo próximo e agora coas tecnoloxías tamén distante. Antes tiñamos máis problemas para facer ver a un neno que era un iglú, pero agora que teñen todo eso moi claro e que son os animais de África e como son, que sei eu, os festivais de outro sitio, isto xa está resolto, non? A tecnoloxía, como dicía antes, as ideas, comportamentos, estilos de vida e tamén unha parte inicial dos saberes, da cultura, das crenzas, etc. É dicir, a familia, os contidos da educación familiar teñen que ver con que o neno se recoñeza a si mesmo, aprenda como é, aprenda cales son os seus puntos fortes. E, por tanto, para isto é importante que os pais sexamos capaces de transmitir expectativas aos nosos fillos, non? De facerles pensar que son importantes. Este é un papel dos avós, que despois direi, non? Facerlles ver que son importantes, que poden moito, e que, por tanto, non teñen que limitarse a poucas cousas. Cousa que sí facían as familias antes, por exemplo, con respecto ás nenas.
os chicos poderían estudar, poderían pensar en non sei que, pero as nenas tiñan que pensar que tiñan que axudar na casa, que tiñan que non sei que. Uno aprende con respecto a sí mismo, con respecto aos outros. Por iso a pobreza de non ter irmáus, porque cantos máis irmáus teñamos, máis... Moitos irmáus tampouco é que sexa demasiado bon, pero que exista polo menos a capacidade de intercambiar, de ter xente diferente na casa. Xa decía, as cousas que son as rutinas, os xogos, todo isto, o mundo próximo ou distante, para min isto é moi importante, es dicir, aí teño Fisis, Bios e Anthropos. Nos fixemos un programa de educación familiar basado en estos tres elementos. Fisis é todo o mundo que é físico, as montañas, os ríos, os parques, todo isto. Bios é todo o mundo vegetal e animal, quero decir, os animais, as fontes, as árbores, todo o que ten o mundo de animal. Anthropos é todo o que depende do hombre, a cultura, a arquitectura, a cidade, a arte, a literatura, todo o que... É dicir, canto máis abramos o mundo, canto máis estímulos teñan de todo ese tipo de cousas, e chama moito a atención que hai cousas pequeniñas que teñen un impacto fantástico. Sabedes que ten un impacto no desenvolvimento escolar posterior na primaria e na secundaria o feito de que os pais lean antes de dormir un trozo de lectura aos seus fillos. Ese feito, que tampouco é unha cousa do outro mundo, o feito de ler aos nosos fillos, dende que son pequeniños, unha historia antes de acostarse, ou acostados xa, antes de dormirse, ten un impacto fantástico, porque vai desenvolvendo unha serie de engramas mentais sobre o libro, sobre a importancia do libro, sobre a importancia da historia, sobre a construcción dunha historia, sobre a linguaxe, sobre as relaciones entre pai e fillo, ou mai e fillo que lle está contando. É dicir, que acaba creando esa alfabetización mental donde a cultura, as ideas, a historia que é o que vai ter despois no mundo académico non subsiste. A escola tamén ten moita culpa nesto. Como voi de tempo? Ten moita culpa nesto. Contábamos un pai portugués que tiña 2 fillos, Luís e Felipe. O Luís era o pequeno, o Felipe era o maior. O Luís tiña 4 anos. Estaba na educación infantil. Pero o Luís era un enamorado dos dinosaurios. E tiña na casa canto dinosaurio pode un pensar que existe no mundo. E lle emocionaba e os clasificaba, e sabía que comían, sabía que cosas facían e non sei que. Felipe tiña 6 anos. Era o primeiro ano que entrou na escola. Era o seu primeiro ano de primaria na escola. 6 anos. Esta conversa co pai debiu ser, pois, alá polo mes de febreiro, de marzo. Quero dicir, levaba na escola dende o mes de setembro hasta o mes de marzo. E un día, o Felipe, que era o maior, lle preguntou ao pai: «Oe, pai, cando se estuda na escola todo isto dos dinosaurios?» O pai quedou así un pouco perplexo e acabou dicindo: «Eu creo que non se estudia na escola os dinosaurios, que eso non se estudia na escola». E a reacción do Felipe: «Pobre do Luís, non? O Luís era o pequeno. Está perdendo o tempo nunha cousa que non lle vai servir para nada. Non lle vai servir para nada». É dicir, en 6 meses de escola xa aprendeu que hai cousas que interesan e cousas que non interesan. E que o que che gusta non é precisamente aquilo que interesa, que vas ter que modificar ese tipo de cousas. E isto é un empobrecemento tamén da escola de non saber respetar, non saber incorporar aqueles elementos que son importantes para cada neno, que seguramente se poderían facer proxectos interesantísimos cos dinosaurios, tamén en primaria e tamén posteriormente incluso en secundaria.
Ben, aquí, non sei se estamos nesta, aquí quería destacar varias cousas. O grande papel dos irmáns, o grande papel dos irmáns. Se decía antes que hai estudos neste momento, estudos científicos que sinalan a importancia que teñen os irmáns no desenvolvemento de todas as capacidades, sobre todo de unha que é o sentimento de pertenza. É dicir, os irmáns crean conxuntamente ese sentido de pertenza, de comunidade tamén entre eles. A importancia que teñen os pais. Fixadevos, coa idade que temos, seguramente moitas veces vos oídes dicir a vos mesmos: recuerdo que o meu pai dicía que lembro que a miña mai cando, é dicir, se a miña mai levantara a cabeza e vira o que estou facendo, é dicir, que hai cousas da nosa historia que están aí, están no noso almacén inconsciente de todo aquel conxunto de cousas que os nosos pais nos ensinaron. O noso amigo Lois Ferradás, que participará na mesa redonda no próximo luns, contaba nunha homenaxe que lle fixemos na facultade, cando se despedía da facultade, contaba a cantidade de cousas. Ele é especialista en educación infantil. A cantidad de cousas que aprendera co seu pai de pequeno, antes de entrar na escola, porque ele non tivo a sorte de poder ter educación de infancia, é dicir, que entrou na escola cando tiña que entrar para a primaria. Os seus pais tiñan un molino, un muiño, e decía a cantidad de cousas de facer operacións para saber que cantidade de trigo tiña que facer, canto tempo tiña que estar a roda dando voltas, como tiña que facer para seleccionar determinado tipo de cousas, toda a capacidade espacial para saber organizar as cousas, todo o que tiña a linguaxe vinculada, é dicir, saín da casa para a escola con un montón de aprendizaxes, con unha cantidad de cousas que eu sabía, e isto pasa con nosos fillos, chegan á escola con non só, quero decir, aquela idea que se tiña antigamente de que os nenos son como tan cuan tabula rasa, que chegan á escola vacíos de todo e que temos que ir enchendo neles as cousas para que vayan ocupando e amueblando. Non, os nenos xa veñen con moitas cousas aprendidas dos pais e que a partir de eso ten que ir evolucionando. E non sei, alguna vez, pois que moitos tedes fillos como eu e sodes avós, alguna vez falachedes con vosos fillos sobre como os ven como pais? Que tal pais sodes para os vosos fillos? Tedes falado alguna vez con eles de eso? Alguén dos vosos fillos ten comentado alguna vez? Home, pois vos como pais, o noso fillo si falou de nós como pais. Decía, bueno, así dicía un día, bueno, como pais non estades mal, quero dicir, está ben, non é unha cousa así moi sobresaínte, pero está ben. Pero teño un pero, decía o cabrito del, teño un pero. Non me obligáchedes a estudar música cando eu tiven que tomar unha decisión entre o fútbol ou a música. E entón xa non nos irritamos, pero era para irritarse, porque a decisión a tomou el. E dixemos, o que non pode ser que estés no bacharelato internacional, que estés xogando a fútbol no Compostela e que estés querendo facer música. E dixe, bueno, deixo a guitarra, que era o que ele gostaba de tocar, deixo a guitarra e me dedico ao fútbol. Total, rompeu as canillas varias veces no fútbol, tuvo que abandonar o fútbol. E despois, cando chegou a maior e lle gustaba ligar tocando a guitarra tal, se encontrou con que ese tipo de cousas que tiña que ter aprendido no seu momento non aprendera.
Pero é interesante este tipo de cousas de sentir que tipo de pais somos para os nosos fillos, o que destacarían de nós, o que destacarían positiva ou negativamente de nós. Bueno, temos que ir acabando. Que cousas son problemas, os desafíos actuais, decía o título da conferencia, que cousas están sendo problemáticas neste momento? Hai algunhas que teñen moita importancia. Non? Efectivamente, o que é fundamental é a estabilidade familiar. Cando a familia non é estable, está cambiando moito, está alterándose, teñen crisis profundas ou teñen momentos complicados, isto non é para a educación infantil e pode ser moi negativo, moi destructivo para eles. Non? La ausencia-presencia dos pais. Non é que as familias de agora, xa digo, moitas se caracterizan pola ausencia, é dicir, os pais están demasiado envolvidos en cousas e non poden ter tempo. Había un psiquiatra de Huelva que tiña un fillo que, cando comenzou a hablar, comenzou a decir cosas moi raras, moi raras. E o psiquiatra empezou a preocuparse e levou o fillo a un psicólogo. Xa é mérito que un psiquiatra leve o seu fillo a un psicólogo. E o psicólogo comenzou a traballar co fillo e ao final lle dixo: sabe vostede o que lle pasa ao fillo? Que como vostedes teñen unha asistenta filipina, os sonidos que está facendo o neno son da linguaxe filipina. Non é que teña un problema mental ni que teña problemas cerebrais. Está falando como a filipina. Está todo o día coa filipina na casa, está falando como a filipina. E, por tanto, non ten que preocuparse por lo que está pasando. Non? E a presencia, ás veces, tampouco é que non estemos na casa, pero se estamos na casa ansiosos, estresados, de ese xeito en que é un estar pero sen estar, eso tamén complica un pouco o desenvolvimento dos críos nese aspecto. Non? A clausura frente á apertura, xa decía o caso destes pais que pechan os seus fillos, pero hai unha certa tendencia das familias neste momento en que se sinte tamén un peligro así abstracto no entorno de pechar moitos fillos, de telos moi controlados, de non deixar de telos na casa, telos protegidos. Non? O control, os límites frente ao laissez-faire. Quero dicir que tamén aí hai moitos que renuncian xa a poñer límites porque lles desespera, porque encontran moito conflicto, porque queren evitar os conflictos, sobre todo, pero o laissez-faire ao final só é un multiplicador de conflictos. A autoridade frente ao autoritarismo. Tamén aquí o equilibrio non sempre é fácil e ás veces un acaba pasándose de autoritario ante cousas que podería resolver de outro xeito. Non? A sobreprotección frente ao acompañamento. Isto da sobreprotección é un mal endémico neste momento, non? Que está provocando criaturas infantiles, quero decir, infantilizando o desenvolvimento dos suxeitos. Non? Hasta tal punto que hai universidades que teñen prohibido aos pais ir á universidade a resolver os problemas do fillo, que está na universidade. É dicir, ir a hablar co decano ou ir a hablar co xefe de departamento, ir a hablar co profesor para que lle resolva un problema ao seu fillo para que non sei que. Non? E claro, estaban hartos de que os pais pensen que o seu fillo sigue sendo un crío e que teñen que ir eles a resolverles o problema. Non? E esa sobreprotección, ao final, fai que desaparezcan os riscos. Nas escolas infantís de Suecia, neste momento, están incluindo riscos dentro da escola, porque, efectivamente, tiñamos pasado por unha serie de épocas. Fixadevos, por exemplo, hubo pais en unha zona italiana que obligaron a escola infantil a
cubrir todas as árbores, a envolver as árbores en este papel que teñen boliñas para que non se chocaran os nenos. E obligáronlles a poñer césped artificial, césped de plástico, porque dicían que o césped natural tiña bichiños, e que os seus fillos, claro, non querían que estiveran aí con bichiños que poideran faceles dano e non sei que. É dicir, hasta tanto chegou eso que estamos convirtindo a educación nun sistema de infantilización e, por tanto, xa digo, están intentando poñer toboganes máis grandes, sitios onde exista o risco de caerse, que alguna vez se teñan que caer e que asuman que a vida ten riscos e que o xogo ten riscos e que un pode sobrevivir con eses riscos e aprendan a controlar o risco de algún xeito. E finalmente, esa precocidade de estímulos que agora coas tecnoloxías estamos incurrindo moito en todo eso. Ben, os avós, xa uns minutiños para os avós. Que pasa cos avós? Fixadevos, preguntei ao chat GPT que papel xogan os avós para ti no mundo familiar. E dice, ai Dios, os avós son piares fundamentais da familia, actuando como transmisores de valores, sabedoría e tradicións. Proporcionan amor incondicional e estabilidade emocional aos seus netos, fomentando a conexión interxeracional. Ademais, adoitan ser un grande apoio na crianza e cuidado dos fillos no día a día. Había un tipo destos que dicen frases así, que quedan para a historia, que dicía que os pais educan os fillos proxectándoos cara ao futuro, e os avós o que facemos é regalarlles o pasado. Facemos ver que o pasado é importante, que o pasado... Pero xogamos un papel moi interesante nesto. Por un lado, ampliamos o espazo de identificación familiar. Os nenos, se viviran só cos seus pais, a súa identificación sería xusto momentánea, dese momento, desa situación. Ter avós significa que iso o retrotraen moito no pasado e que xa se sinten vinculados a unha familia que non é só a familia coa que están vinculados neste momento, sino que é algo que ten unha tradición, que ten unha presenza, que ten unha vida que va máis alá do que é este momento. Transmiten valores, moitos, xa sabemos, ás veces en conflito cos propios fillos, pero temos os nosos valores e eles saben recoñecer tamén nos avós. Ofrecen cuidado e apoio emocional. Hai memes agora mesmo en internet preciosos sobre o que os nenos din dos avós, do que eu creo que están feitos con inteligencia artificial, é dicir, que non son reais, pero como se foran reais, quero dicir, son cousas tan lindas que din dos pais e dos avós, que é importante. Reducen, isto xa así está experimentado, reducen o estrés infantil. Nenos que poden convivir cos avós ou que teñan avós cerca ou que poden ter unha relación cos avós sufren menos estrés que os nenos que non contan con esta mensaxe. E non digamos nada dos pais. Os avós tamén reducimos o estrés dos pais, sobre todo se quedamos cos fillos e se eles teñen un tempo libre para poder disfrutar e para poder sosegarse dentro de todo isto. Apoian aos pais e nais, ás veces, apoiamos outras veces menos. Temos maior flexibilidade normativa, é dicir que as normas quedan moito nas maus dos pais e os avós somos sempre moito máis deliberativos e moito máis consentidores do que son, e isto tamén relaxa un pouco o tema dos límites, o tema das normas, o tema de todo o que pode ser. A empatía ante as dificultades, sempre os avós teñen esa posibilidade de acercarse máis aos nenos, de ter un cuidado maior, non porque teñamos maior capacidade que os pais para atendelo, seguramente non, pero sí que podemos atenderlos de outro xeito
diríamos, quizá máis emotivo, menos racional que o que emprega nos país. Pero, a súa vez, isto das enfermidades e isto das dificultades tamén son as nosas. Os nenos acostúmase a través dos avós a ver que a vida ten dificultades, que os avós teñen dificultades, que non son tan dinámicos, tan lixeiros, tan vitais como os pais, e, por tanto, que hai dificultades e que as dificultades pois se viven tamén de perto. E, ás veces, na elaboración do duelo, quero dicir, que morra un avó ou unha avoa, pois é sempre unha situación de conflicto persoal e que tamén educa, quero dicir que tamén un se acostuma que a vida ten esos momentos máis tráxicos e que un ten que sobrevivir a eles. Bueno, e acabo con esta triloxía. Hai tres filósofos do finais do século, Hannah Arendt, Aladdair MacIntyre e Charles Taylor, que fan un análise da familia e do papel da familia, do papel educativo da familia moi interesante. Hannah Arendt plantea a idea do mundo común. As familias insiren, traen aos nenos a un mundo que preexistía, que é anterior aos propios nenos, que xa existía, que ten a súa cultura, que ten as súas tradicións, que ten as súas normas, que ten todo o que o mundo ten, non? E a familia é esa primeira porta de entrada, é dicir, a familia leva a cabo esa incorporación ao mundo dos nenos e, claro, é mediadora desa incorporación que fai ao mundo. MacIntyre, en su obra After Virtue, recolle da familia a transmisión cultural que fai a familia, non? E os valores e actitudes, pero ten unha cuestión moi interesante que di, miren, os valores e as actitudes, eso o sabemos todos os pedagogos, non se aprenden, estas non se aprenden, as actitudes non se aprenden, non é leerse un libro, non é ter unha lección, recibir unha lección na escola sobre a solidaridade, non, as actitudes e os valores se viven, e se aprenden vivíndoos, aplicándoos, vivindo nun contexto que viva eses valores. Non? É a única forma de aprender estas cousas. Non? E, por tanto, eses valores forman parte de esa narrativa, unha narrativa, diríamos, que os pais, que os avós, que a familia en xeral vai xerando. É dicir, a eles chega como unha narrativa aos nenos, as cousas que lles contan, as cousas que fan, as cousas que viven dentro da familia, e é esa incorporación. Posiblemente ven a decir o único contexto onde se vive ben o tema dos valores, onde se poden aprender valores básicos, é a familia. E todo outro vai depender moito de que eses primeiros momentos de aprendizaxe de valores estén ben asentados e estén ben, diríamos, enriquecidos, ben fortalecidos dentro da base sobre a que eu situarei o resto das aprendizaxes. E Taylor é un filósofo moi interesante, habla do horizonte de significados. A vida, ao final, a vivimos nun horizonte de significados. As cousas significan, os comportamentos significan, as actividades significan aquelo que no contexto de significados no que estamos, no horizonte de significados, temos aprendido. E, por tanto, a partir de aí sabemos que significan as cousas, que son as cousas, para que sirven as cousas, e tamén onde está o ben e onde está o mal. Onde está o ben e onde está o mal. E é a familia o primeiro espazo onde nos acabamos vivindo eso. Que é o que está ben, que é o que está mal e que tipo de elementos forman parte dese aspecto. Ten outra cosa interesante Taylor. Taylor sinala que a familia é a única estrutura social que funciona en termos de gratitude. E a gratitude é un conceito que se ten incorporado nestes últimos anos a psicoloxía positiva. E hai moitas investigacións sobre a importancia da gratitude
na sanación das persoas, non? As persoas que non funcionan ben, que non están bien, que están estresadas, que están desestructuradas. Para elas a gratitude é unha estructura que están utilizando moitísimos terapeutas no mundo. De feito, hai unha investigación de Becerra e Castillo do ano pasado, 2025, que destaca os aspectos positivos que ten a gratitude con respecto ao bienestar subxetivo, a satisfacción vital e tamén con respecto á reducción dos síntomas negativos, non? Que ten que ver coa depresión, co estrés percibido coas emociones negativas. Non? Xa digo, hai moitas terapias neste momento baseadas na gratitude. Sentades en internet podedes ver como escriben cartas de gratitude, agradecen as cousas que se están facendo, van construindo ese outro mundo, diríamos, interesante para as persoas en ese sentido. Ben, no ano pasado, no Cineduca 2025, centramos o ciclo na cidadanía. Neste ano, centramos o círculo, como vedes, na humanidade, é dicir, a educación familiar como ese ingreso na humanidade, como ese ingreso no que é o mundo humano no que pretendemos vivir. Non? En ambos casos, temos situado o ciclo de Cineduca en pleno encaixe co que é o Ateneo. Quero dicir, para o Ateneo, a cidadanía, a humanidade, o desenvolvemento humano é a parte sustantiva do papel que quere xogar a institución dentro do contexto da cidade, dentro do contexto no que nos movemos. Así que estamos encantados de que este ano volvamos novamente a recoller a idea do que o Ateneo quere desenvolver entre nosotros. Moitas grazas. Muchas gracias, Miguel, por esta charla tan amena y tan instructiva. Y ahora, como siempre hacemos en los lunes del Ateneo, abrimos un espacio para el debate, las preguntas, las controversias o las dudas. Sobre el aspecto de la reproducción quiero preguntarle. 11 hijos, o sea, 11 hermanos mi madre, 6 hermanos mi padre, 6 hermanos yo, tengo 4 hijos, mis hijos, las hijas no tienen hijos, los hijos tienen 5 nietos. Quiere decirse que la reproducción va a menos. Nos puso el ejemplo de París. ¿Tendremos la necesidad de crear niños en botellas? Espero que no, pero le diré que en una conferencia a la que asistí en mi facultad, la persona que la daba, una feminista declarada, decía que, citando a feministas muy radicales, que la mujer no sería libre hasta que no tuvieran que producir hijos, es decir, que los hijos nacieran de máquinas. Esta era la idea que ella... No estoy muy seguro de que ella estuviera de acuerdo con eso, pero citaba que esa era la postura de un feminismo radical y citaba obras que hablaban de eso, ¿no? Es decir, que por reproducción asistida o reproducción mecánica fueran naciendo los niños en ese sentido. Hola. Después de escucharle, la sensación que tengo es que qué complicado es tener un niño y qué complicado es educarlo y que poco sabemos y que poco se nos exige para tener un hijo. Entonces, cuanto más se estudia, cuanto más investigación hay, cuanto más se sabe de la educación, en este caso familiar, más consejos podemos dar, más apreciaciones sobre cómo se debe educar. El problema está en cómo se estructura una sociedad
cuando no existe la obligación de una escuela de padres, que yo creo que sería aquello de los cursos prematrimoniales que se hacían hace muchos años, sería cursos pre-hijos y como obligatorios. Porque todas estas investigaciones que estamos viendo y que son estupendas, maravillosas, se quedan un poco en la voluntad de los individuos que tienen una cierta preocupación por esto para desarrollar ese tipo de consejos en la educación. Pero a nivel social, político, comunitario, es muy difícil establecer, creo yo, un sistema de conocimiento que nos ayude a educar a los hijos. Entonces, es algo que me preocupa y que no le veo solución, porque entramos en una dicotomía de dejamos que cada uno o exigimos que. ¿Cómo lo ve usted? Gracias. Mire, me alegra muchísimo que me haga esa pregunta porque me olvidé de comentar una cosa que me parece importante. No sé si habéis visto la película La sala de profesores, supongo que sí, es otra película que habla de educación y que la pasaron no hace mucho. En La sala de profesores acaba la película con una especie de moraleja. A la familia hay que verla a media distancia. Si nos aproximamos mucho, si aplicamos el VAR a la familia, acaban apareciendo demasiados desaguisados, demasiadas cosas extrañas ahí, ¿no? No hay que, quiero decir, ver que la familia funciona bien se ve desde lejos. Como te metas mucho, como es un mundo muy complicado, muy íntimo, muy de relaciones íntimas dentro de la familia, ahí acaban apareciendo cosas que podrían contrastar, ¿no? Y me sirve mucho para esto una historia. Hay un señor que se llama Alejandro Cencerrato, que es un físico, un licenciado en física español, que trabaja en Copenhague. Y trabaja en Copenhague, y su trabajo en Copenhague es medir la felicidad de los daneses. Y le contrataron para hacer ese trabajo porque él llevaba 10 años midiendo su propia felicidad. Cada día puntuaba de 0 a 10 si había sido un día feliz o había sido un día infeliz, y se puntuaba. Y lo que decía el Cencerrato es que, analizando esos 10 años de vida en los que él había puntuado, había valorado cada día su felicidad, le salía un 5. Le salía un 5. Es decir, que había tenido tantos días felices como infelices. Y concluía él: mi mujer y yo somos razonablemente felices. Somos razonablemente felices. Tenían un 5, Tenían un 5, pero somos razonablemente felices. Es decir, y esto, el optimismo ya se sabe, y las expectativas moderadas es una condición para ser feliz. Quiero decir, uno que tenga expectativas muy elevadas nunca va a lograr desenvolverse en las mejores condiciones, ¿no? Esto es aplicable a las familias. La mayor parte de las familias, cuando, no sé vosotros qué pensáis de la vuestra o de la de vuestros hijos, pero yo diría que somos felices, razonablemente felices, como dice el Cencerrato, razonablemente felices. Si pensáramos que tenemos que ser felices de 10, estaríamos desesperados, porque no lo lograríamos nunca, porque todo nos parecería que lo hacemos mal. Y esto pasó en la película que os contaba, La sala de profesores, era una madre que acusa a otra de que su hijo le ha bajado las bragas o le ha tocado o ha hecho alguna cosa con su niño pequeñito, pero eran los dos pequeños, quiero decir. Y claro, empieza un escrutinio sobre cada una de las familias, cada una acusándose a la otra, porque el niño que era amigo de la niña le visitaba en la casa y le contaba a su madre cosas que pasaban en la otra casa, y el niño, con lo cual las dos madres se conocían perfectamente. Y empezaron a acusarse, empezaron a decirse cosas tan terribles una de la otra, que claro, parecería que aquello era un desastre, pero si tú las veías antes así, a media distancia, eran unas familias felices. Claro que tendrían sus historias, que alguna cosa pasaba allí, pero
ese tema de las expectativas parece muy importante. No podemos tener los mejores hijos del mundo, ni podemos ser los mejores maridos, ni las mujeres esposas del mundo, porque esto sería imposible, ¿no? Y, por tanto, vamos a aceptarnos, a estar relativamente satisfechos de lo que nos pasa, ¿no? Lo otro es muy frustrante, la verdad. Pero bueno, tampoco te asustes, quiero decir que... A min encántame a pregunta esta que acaban de facer, porque a sensación ás veces é que xustamente as familias teñen deixado de exercer a súa función de cuidado e de transmisión de valores, de educar, non? Desa primeira célula de educación. Entón, realmente, a mí pareceme que esa pregunta que acaban de facer parece moi interesante, porque igual que o profesorado, ademais de estudiar unha materia determinada, non? De especializarse nunha materia, ten que estudiar pedagogía e ten que estudiar outras cousas para ver como transmitir eso ao alumnado, pois igual as familias tamén necesitaban núcleos de discusión ou de negociación, de intercambio de experiencias, non sei, algunha cousa, non? Esa escola de familias, a mí pareceme que sería moi interesante. En algún sitio se está facendo algo, pareceme moi ben. E por outro lado, gustaríame que me explicaras algo mellor o tema da gratitude, porque me parece moi interesante, pero non pillo onde estaría a terapia máis alá de escribir unha carta agradecendo a un profesor, a unha nai ou a unha amiga, algo así, non? A gratitude significa... que tes fixado na televisión, claro, non sei se isto pasan somente cando vemos o fútbol, que entón seguramente non tedes visto, pero hai uns anuncios onde aparece un tipo nunha especie de casi de terapia, que lles di os que están ali, tedes que decirme, están con camisetas de distintos equipos, e lles pide, tedes que decirme cousas boas dos outros equipos. E aquilo é un desastre, porque todos escapan, quero decir, ninguén é capaz de decir nada bo dos outros equipos. E iso está un pouco na base de todo o que nos está pasando agora mesmo na política, na falta de convivencia, etc. É dicir, a gratitude o que trata é de saltarse esa diferencia de posicións, de non convertir todo en fundamental, en saber discriminar e analizar cousas e poder agradecer. ¿Cuántos pais morren con esa sensación de que, o cuántos fillos sentimos cando morren os nosos pais, esa sensación de que non lle estemos agradecidos o suficiente, non? Cantas veces poderíamos resolver un conflicto de parella, un conflicto con alguén, agradecendo unha determinada cuestión, unha determinada cousa que sexa interesante con el, non? É un cambio diríamos, de discurso, de mentalidade, de posicionamento mental con respecto ao que queres. Non é un análisis normativo, un análisis rígido do que tú pensas que ten que ser as cousas, sino unha posibilidade de, non sei, dar un pouco a volta, de flexibilizar o criterio e intentar agradecer. Se non podo agradecerte isto, que me sentou moi mal e que, por tanto, isto non cho vou agradecer, pero sí que hai cousas que che podería agradecer, non? E que na que poderíamos concordar, na que poderíamos... E, por tanto, persoas moi neuróticas ou persoas, non digo psicópatas, pero cercanos á psicopatía, escriben cartas de agradecemento ás persoas coas que se teñen cruzado na vida, e isto vai como rompendo un pouco os esquemas mentais que eles tiñan, esas durezas que facían que o seu comportamento fora moi rígido, o seu comportamento fora de un xeito moi predeterminado, non? Eso é. Pero mira en internet que hai moitas cousas moi interesantes. Boa tarde. Eu quería preguntar en relación a nivel curricular nas escolas, por exemplo, en primaria, que houve unha asignatura, unha área que se chamaba Educación en Valores, que agora se está sustituindo polo proxecto competencial. Se o que decimos é que as actitudes e valores non se viven,
como dedicamos un pouco esa materia cando non é, dicir, é unha vivencia, non é unha mera conxunto de contidos, por exemplo. Gracias. É obvio eso, que unha materia de valores non se pode convertir en unha materia, que ten que ser vivida. Como podes tú convencer os teus estudantes que teñen que colaborar entre eles se os profesores non colaboramos entre nosotros? É dicir, a mensaxe é contradictoria, é como cando ti estás sentindo unha cousa, estás dicindo a contraria porque tens que salvar unha situación determinada, pero isto nótase, e por iso non conseguimos que os valores acaben desenvolvéndose, porque salvo aqueles, nos estamos falando de cooperación e nos estamos competindo constantemente, ou estamos vivindo ese tipo de cousas, ser solidarios cos demais, ou traballar en equipo, ou non sei, ou ter responsabilidade con respecto ao medio ambiente, con ese tipo de cousas, isto o está sendo vivido, quero decir, vivido, aplicado, que forma parte da túa vida. Por iso os valores teñen moito máis que ver coas metodoloxías que cos conceptos. Tamén hai conceptos que un ten que coñecer, pero ten que ver coas metodoloxías. Se eu estou pedindo traballo en equipo, a miña metodoloxía ten que ser traballando en equipo. Se estou pedindo a creatividade, a miña metodoloxía ten que dar moito valor á creatividade. É dicir, eles teñen que vivir na práctica cotián todo o que eu estou predicando, non? Ola, eu respeto a reproducción e por a parte que nos toca ás mulleres, é moi importante que as mulleres teñan fillos cando queiran, como queiran, e é máis, cando non poden, é moi importante que teñan axuda. Entonces, de todas maneiras, as familias que teñen un fillo con axuda, que me parece moi mal eso de chamarlle de botella, pareceme moi mal, é moi falta de respeto, pois as familias que necesitan axuda para ter un fillo, tamén van a unha familia e esa familia vai a criar con todo o cariño. Despois, por outra parte, eu creo que neste momento a mirada que temos cara ás nais a veces eu creo que é moi pouco adecuada, porque gustoume moito eso que di vostede, de miralas con un pouco de distancia, porque senón pasa o que pasa, non? Na película esa, por exemplo. Entón, as mulleres, que cambiou? Antes as mulleres paríamos e criaba un pouco a xeneración anterior, as aboas. Agora, pois, a tendencia un pouco é que tamén os avós axudan, pero a nai pare e a nai cría, entonces necesita outro tempo, porque estudiamos, traballamos, e todos, a veces, cando retardamos un pouco a maternidade, pois sí que necesitamos axuda. E esa axuda ben vida sea, e creo que hai que ir a por eso. Sempre unha muller que queira ter un fillo, hai que axudarlle a telo, e cando non o quera ter, hai que axudarlle a non telo. Porque aí está, e despois, o respeto eu, a parte do meu traballo e de outras cousas, durante moito tempo, 20 e tantos anos, estuve nun grupo de lactancia. Entón, aprendí moitísimo nas mulleres que criaba, porque desde o momento que paren hasta despois, varios meses e tal, entonces non hai unha maneira única de criar. Nin hai unha maneira única de educar e tal. Entón, aprendí moi ben que a veces tens que ter unha distancia e se en un momento necesitan, botar un paso adiante, pero se non, saben o facer e eles aprenden. O que pasa é que non se lles pode estar creando esa inseguridade continuamente de que non nos están facendo ben, porque o están facendo moi ben, pero hai que, o que sí, evidentemente, na conferencia, o apoio que teñen que ter, un pouco de tempo, algo de cartos, unha casa, e teñen unha parella mellor, e se non, porque a veces teñen aí, pero hasta que se separan. Hai unha terapeuta que ela diu moi ben, que ela fala do divorcio, non, ou da separación, que é terrible, e dir, a única diferencia é que esa muller xa estaba sola e ninguén o sabía. Agora, desde que se separou, vai ter máis apoio porque xa todos sabemos que estaba sola, e xa estaba sola antes. Entón, as mulleres
bueno, pois moitas veces crían solas, si crían solas, gustoume moito o que decía vostede do apoio que... E iso o Estado ten que apoiar, e todos temos que apoiar. E a veces a mirada que hai sobre, bueno, sobre as familias, pero sobre todo a parte que lle toca, porque a parte crítica, se o neno é maravilloso e tal, parece o pai. Se algo non funciona, pois sempre é a nai. E eu sí que pido axuda para as familias, para a nai, porque a nai, e evidentemente para protección durante o embarazo, protección durante a lactancia e protección sempre. No, estoy de acuerdo con ella. Muy bien. Yo iba a hacer una pregunta, me temo que no lo voy a hacer porque podía ser demasiado larga, pero quiero dejarlo planteado. Lo primero es que quería pedir disculpas que al leer el currículum olvidé el dato más importante, pero él ya se ha ocupado de recordarlo, y que es Navarro de Pamplona. Bueno, perdón, figuraba aquí en el currículum y me lo salté. La pregunta es, yo creo que esto daba para otra conferencia, pero ¿y la relación de la familia con la institución educativa? Porque hemos estado el tiempo viendo a la familia sin salir de familia, pero resulta que la familia tiene un elemento colaborador o enemigo, nunca se sabe, que es la escuela. ¿Cómo debe ser la relación de familia y escuela? Esa pregunta me la ha hecho David en la entrevista previa, y efectivamente nosotros, quiero decir, las familias pasan por una serie de, y los profesores también, por una serie de etapas. Al principio las familias están desconfiando de los educadores. Claro, tengo un niño pequeño, un bebé, se lo voy a dejar a esta persona, a mí me saltan todas las alarmas, quiero saber que está bien, que la atienden bien, que no la dejan sola, que no tiene peligros, etcétera, ¿no? Y esa desconfianza, por tanto, lleva a una cierta intromisión constante de las madres en el territorio de las educadoras, ¿no? De eso se quejan mucho las educadoras, y esto luego pasa al revés. Las maestras y maestros tienen una cierta reticencia con respecto a las familias, porque sienten como que no les apoyan del todo, y porque son muy... Bueno, hay que ver los WhatsApp de madres y de padres en las escuelas. Esto es como una caja de Pandora terrible, ¿no? De acusaciones, de dudas, de sospechas, de no sé qué, ¿no? No ha sido nunca fácil la relación entre profesores y padres, no ha sido nunca fácil, con una cierta desconfianza, con una cierta... yo, que he trabajado mucho con educación infantil, siento como que se sienten desprotegidas frente a los padres las maestras, porque viene cada madre y cada padre iba haciendo sus reclamaciones, iba haciendo sus peticiones y quiere que todo sea su... Y no les dejan ser educadores realmente profesionales de la educación, que es lo que son, y que deberían ellas gestionar las cosas y no estar siempre pendientes de si todas las tengo contentas, si no las tengo contentas, etcétera, ¿no? Yo tengo muchas... Mi hija forma parte de la AMPA del colegio, y ella misma es profesora en la universidad, pero la veo siempre quejándose de las profesoras. Quiero decir que efectivamente ve como que no están funcionando a su gusto. Y esto seguramente en muchos casos es verdad, pero así como cultura general, yo he notado eso, que hay una cierta desconfianza entre unos y otros, ¿no? Y por tanto la desconfianza siempre genera ese tipo de demandas permanentes, ¿no? Y de desencuentros. Pero es uno de los elementos, es decir, la escuela no puede funcionar bien si la familia no funciona, y la familia podría funcionar mejor si hiciera un poco más caso de la escuela. Quiero decir, si hubiera más transferencia de conocimiento, del conocimiento que tienen los educadores de cara a las familias. Pero como no hay una buena relación, no hay posibilidad de esa transferencia de conocimientos, ¿no? Bueno, si no hay más preguntas, y no debe haber porque ya estamos fuera de tiempo, como siempre, le regalamos a
nuestro compañero y amigo Miguel. Para eso preparó la conferencia. Para que le digan... Exactamente, muchas gracias. Ya